Desde a Confederación Intersindical Galega queremos darvos a benvida a este acto anual de entrega dos premios 8 e 10 de marzo, cos que pretendemos visibilizar o valor da conflictividade para o avance laboral e social, e que nesta ocasión ten un carácter especial, posto que neste 2019 se cumpren 25 anos desde a Constitución da Central Sindical. 25 anos nos que se puxo de manifesto precisamente ese valor, 25 anos nos que a CIGA foi crecendo tamén porque foron miles as traballadoras e traballadores que sentiron a identificación co proxecto de emancipación social e nacional que representa a Confederación Intersindical Galega. Hoxe lembramos, concretando en dous importantes conflitos, a multitude de ocasións nas que durante o 2018 as traballadoras e os traballadores se uniron e se mobilizaron para reclamaren os seus dereitos. Nun ano, o 2018, no que a CIGA convocou por vez primeira na súa historia unha folga de mulleres, no marco do paro internacional que reuniu a milleiros en todo o mundo e que consolidamos e mesmo fomos quen de superar este ano na histórica xornada do pasado 8 de marzo nesa folga de mulleres de 24 horas que encheu as rúas da Galiza, que fixo tremer o espazo público desbordando de mulleres bravas, de mulleres combativas que participaban en piquetes informativos, en concentracións e en numerosas mobilizacións. Esta folga serviu tamén para poñer no foco de atención a necesidade de que os coidados deben ter outro valor social e visibilizar o importante papel que desempeñamos as mulleres na sociedade, mais que soe pasar totalmente desapercibido. Asistimos a un rearme do patriarcado nas institucións nas que ostenta o seu poder. As mulleres fomos aldraxadas con sentenzas machistas que espallaron a sensación de impunidade e multiplicaron as agresións. Asistimos a cuestionamentos públicos por parte da dereita máis reaccionaria contra as legislacións de igualdade, novamente negando a existencia dos feminicidios, atacando os nosos dereitos reproductivos. En canto ao Goberno do Estado, que tivo 9 meses para derrogar as reformas laborais, a LONCE ou a reforma das pensións, para modificar aspectos da Lei contra a Violencia Machista e da Lei de Igualdade dirixidos a garantir e proteger os dereitos das mulleres, porén, tan só publicou un real decreto ás vésperas, por certo, do 8 de marzo, nun claro xiro electoralista limitándose a equiparar os permisos parentais para todas as persoas proxenitoras. Porque ao poder, compañeiras e compañeiros, non lle interesa para nada a existencia de mulleres organizadas que manteñan unha actitude combativa e de confronto aos poderes económicos, contra que nos explota como clase, contra que nos discrimina por sermos mulleres e contra que nos oprime por formar parte da nosa nación. Ao sistema interésalle homoxeneizar o discurso, pretenden ritualizar o 8 de marzo, que quede nunha data festiva máis carente de discurso crítico contra o capitalismo e contra o patriarcado. Por iso é tan importante recoñecer e salientar a loita das traballadoras, de todas aquelas que son quen de facerlle fronte ás discriminacións, tal e como fixeron as compañeras do Grupo Norte, as que se lles negou a categoría de POAs especialistas polo mero feito de seren mulleres. Boas tardes. En nome das compañeiras e compañeiros, quero agradecer este premio que a CIGA nos concede hoxe como recoñecemento ao traballo e á loita que, como todas, ao final tuvo os seus frutos. Compartilo, por suposto, cas compañeiras de traballo que permaneceron unidas desde o principio ata o final do conflito. A loita é o único camiño. A CIGA na rúa... Durante o ano 2018 sucedéronse intensos e importantes conflitos no adverso panorama que vivemos actualmente de desigualdade, de injustiza, de represión, de forte recentralización das relacións laborais, pero dentro dun proceso de españolización a todos os niveis. Nun ano no que tomou posesión un novo goberno, o do PSOE, que despois de 9 meses... a día de hoxe ten demostrado que non ten intención real de cambiar as políticas do Partido Popular ao manter o modelo económico e de relacións laborais nacido precisamente das reformas laborais
xa iniciadas no 10, pero afeita especialmente no 2013, e que ten significado un verdadeiro atentado e un auténtico golpe de Estado aos dereitos laborais e da negociación colectiva, que trouxo con el novas modalidades de explotación laboral, estendendo a precariedade e a pobreza laboral, aumentando o empobrecimento xeralizado e o aprofundamento das desigualdades de xénero. De feito, as medidas aprobadas nos últimos meses ou as que se contiñan nos orzamentos do Estado para 2019, no seu día patados con Podemos, eran claramente insuficientes, cando non eran uns orzamentos do pior no continuismo das políticas do PP ao manterse as reformas xa feita no 2011 por Zapatero das pensións ou a última do 2013 de Mariano Rajoy, e precisamente uns orzamentos que recortaban de forma significativa as inversións en Galiza. E a nosa obriga facer valer ao máximo o compromiso sindical e a solidaridade de clase, reforzando ao sindicato como unha expresión viva que ten capacidade de organizar e de dar resposta ante as problemáticas do conxunto da clase traballadora. Cómprenos ter preocupación por ser ativos e ativas, pero tamén atrevidos e atrevidas á hora de tomar todo tipo de iniciativas para atuar nos centros de traballo, para ser un instrumento reivindicativo útil que ten tamén capacidade de aportar solucións. O recoñecimento e a credibilidade da nosa organización exixe millorar o coñecemento do que sucede nos diferentes sectores, nos diferentes centros de traballo, atinar na formulación de alternativas concretas, pero porse ao frente sen medos das loitas, co convencimento do enorme potencial que ten a mobilización social e a solidaridade de clase, e onde os sectores da clase traballadora, en mellor condición para defender os seus dereitos, acudan, fagan súa, fagan propia as reivindicacións dos traballadores e das traballadoras que están en pior situación. Temos que practicar ao máximo os principios básicos, consustanciais e fundamentais no noso proxecto sindical: o asamblearismo, a participación, a mobilización, a combatividade e a construción de organización sindical. Temos que ter moi presente que os dereitos non se regalan, nin se compran, nin veñen do chamado pacto social, mas ben ao contrario, os dereitos conquístanse coa loita e a mobilización, porque esa é a única vía para avanzar e para transformar a realidade. Neste ano acordamos que o premio 10 de marzo sexa para a loita contra unhas condicións da auténtica escravitude dos falsos autónomos do sector da industria cárnica a través da falsa cooperativa de traballo asociado Servicarne. Vale, esta foi unha loita moi larga dos falsos autónomos, con moitos atrancos polo camiño. Eu teño 58 anos, vou facer, e unha promesa que fixen aí fai 3 anos era que non me quería xubilar sin acabar con esta historia. E de verdade que marcho contento, eu non teño nada máis que dicir. Moitas gracias a todos. Pero bueno, nós hai 8 anos que nacemos en Frigolouro, hasta ahora, hasta Antón, os sindicatos que había, pois os autónomos levaban feixe de anos ali queimados, explotados, e a cousa si é igual. O cual, desde que a CIGA naceu aí en Frigolouro, deu un rumbo moi grande e unha satisfacción que a cousa que terminara así como terminou, que o que importa é a caña que se dá na calle, que é o que lle molesta ás empresas. Quero dar moitísimas grazas ao sindicato por apoiarnos nesta loita. Sen el non o veramos conseguido. Moitas grazas, estou emocionadísima. É un orgullo contar coa CIGA.